vamos a proceder de alguna manera a clausurar este acto, este encontro entre candidatos y candidatas, cuadros políticos do Bloque Nacionalista Galego, nesta xornada de traballo, coa presencia de compañeros e compañeras dos medios de comunicación. En calquer caso, unha xornada fructífera, a vosa presencia pois importante, masiva, demostra que o Bloque Nacionalista Galego está disposto a pelear estas eleccións. Dende logo, ímolas a pelear co espírito de mellorar o resultado electoral de hai 4 anos, dispostos a levar o noso programa a todos e cantos galegos e galegas poidamos, de un en un, si é necesario. Faremos unha campaña de proximidade para, dende logo, transmitir a idea de que aquí o que necesitamos é un cambio real. Un cambio real. E ese cambio real solo pode vir da man de alternativas diferentes. É imposible que poida vir da man de Partido Popular, Partido Socialista ou Emperatriz Merkel. Imposible. A estas alturas está máis que demostrado que as políticas que poñen en riba da mesa sustancialmente as mesmas son equivocadas e son fracasadas. Non melloran as cousas, non resolven a situación económica, ao contrario, cada día as empeoran máis e máis. Polo tanto, nesta situación é evidente que ninguén de nós descoñece, pode descoñecer que si se produce o que din que se vai a producir, é decir, que o Partido Popular ganará as eleccións xerais e gobernará o señor Rajoy, ninguén de nós poderá descoñecer que a política que vai a aplicar o Partido Popular é máis do mesmo. Digan o que digan no seu programa electoral, cale o que cale o señor Rajoy, a mesma. Unha política, polo tanto, dirixida a seguir recortando dereitos da maioría, dereitos das persoas, manter na impunidade, dende logo, os que máis ganan facilitarlles os seus beneficios. E digo que non nos podemos levar a engaño porque na Galiza xa sabemos que representa ter nun goberno o Partido Popular, ¿no? Sabémolo, agora tamén sabemos, porque, en fin, están gobernando outras comunidades autónomas, polo tanto, volvo a decir, non é previsible, ¿verdad?, que a nivel central, de goberno central, puidesen, si ganan, facer outra política. E nesta política tan extraordinaria, tan beneficiosa para a xente, se atopa a política do señor Núñez Feijó, ¿no? Señor Núñez Feijó, presidente de Galiza, que, en fin, non vou a facer un relatorio, ¿no?, de todo o que leva representado para o noso país, a súa política durante 2 anos e medio, sino que agora nos estamos atopando con que a Caixa Galega, o aforro galego, gracias tamén á política practicada polo presidente da Xunta, vai a ser vendida a precio de requete saldo. Barato, barato, barato. Un auténtico éxito do señor presidente. Cando se iniciou o segundo round despois da fusión, o Bloque Nacionalista Galego advertiu do que iba a pasar. Chamou ao señor Núñez Feijó, a outras forzas políticas, sociais, sindicais, a facer unha defensa política dos intereses deste país no que facía referencia ao das caixas. Por toda a resposta tivemos o silencio, ou por toda a resposta tivemos por parte do señor Feijó a aceptación da realidade, esa que había que aceptar. Hai que decir que o señor Núñez Feijó participou activamente en todas as maniobras na trastenda que levou a Caixa até aquí. E nós temos que volver a decir, aínda que sabemos que é un tema tabú, repito, é tabú, pero volveremos a decir que isto non se pode saldar sin responsabilidade alguna. E que non se pode saldar sin responsabilidade alguna desamortizar o aforro dos galegos. E que alguén terá que explicarnos como 74.000 millóns en depósitos se transforman en 181 de capital. E aí hai responsables políticos
Por suposto, en primeiro lugar o señor Núñez Feijó, a quen lle competía a defensa dos intereses galegos nesta materia, tamén do goberno central, verdad, que poñía as leis adecuadas para camiñar en esta dirección, e haberá responsabilidade dos xestores. O sea, que nos terán que explicar que xestión tan catastrófica e en beneficio de quen se fixo durante todos estes anos para que acabáramos como acabamos nesta situación. Por suposto tamén, home, o señor gobernador do Banco de España, ¿no? Ou non. Bueno, polo tanto, o que o señor Núñez Feijó tratou de presentar como un éxito é, desde logo, un desastre referente a que fin, que levará o señor Núñez Feijóo referente a pasar a historia, se me permitides, porque pasará a historia como o presidente da Xunta de Galicia que permitiu expropiar o aforro galego sin prácticamente despeinarse. Eu creo que estamos no fin da ficción, da gran farsa, dende logo, nin centro de decisión no noso país, nin o servicio da economía galega, nin obra social. E, por favor, xa que non sigan insultando a nosa inteligencia. Non solamente que participan neste fin activamente, este fin desastroso, sino que ainda pretenden insultar a nosa inteligencia. Digo isto porque outro día, como sabedes, o señor Núñez Feijóo presentaba pues en fin, o fin, a transformación en Banco da Caixa como un éxito porque sei que iba a controlar o 15%. Un exitazo. Calquer cidadán pode darse conta que era un exitazo. Bueno, como ahora é o 6,8 Seica, dinos aquelo de pero aínda estamos a tempo de conseguir o 15, ¿no? Bueno, se non nos toman o pelo, o parece, ¿no? Por lo tanto, ben, nesta situación estamos gracias precisamente a esa magnífica xestión, a esas magníficas políticas do Partido Popular que naturalmente, como decía, por reproducirán si chegan a gobernar. Por lo tanto, e para concluir, porque estamos nunha audiencia pública, é necesario cambiar o rumbo, é necesario camiñar hacia un cambio real da situación. Dende logo, no caso de Galicia, só poderá vir da man do Bloque Nacionalista Galego. Somos a forza útil para defender os intereses xerais do noso país frente á estulticia e o desinterés dos demais, sómolo tamén para promover cambios nunha política económica absolutamente letal para a maioría da sociedade. Somos a única alternativa con posibilidades neste país. E, polo tanto, dende logo, como somos alternativa, estamos resumidamente dispostos a cambiar as prioridades políticas. A nosa preocupación, a diferencia do Partido Popular e do Partido Socialista, non é e non será a conta de resultados dos banqueiros e dos especuladores. A nosa política, a nosa prioridade, a prioridade do Bloque Nacionalista Galego é defender que Galiza teña base productiva para poder vivir e traballar na nosa terra. A nosa prioridade serán os problemas da xente, os problemas dos pensionistas, dos xóvenes, de todos aqueles que están padecendo esta política absolutamente, xa digo, letal para o noso país. Bueno, polo tanto, daqui ao 20N faremos un esforzo, faremos unha campaña de proximidade, trataremos de explicar un por un a cada galego e cada galega, unha por unha, cal é a nosa alternativa, cal é a nosa proposta e, sobre todo, transmitirlles que sí merece a pena optar por unha alternativa. É verdade que non é doado resolver os problemas. Ninguén cree que sea doado, pero como non se resolven, é dende logo sin intentalo. Nada máis e moitas gracias.